Hoxe rematou a etapa de formación de Leonor de Borbón na Armada e, polo tanto, a princesa de Asturias finalizou de xeito oficial o seu paso pola Escola Naval de Marín 11 meses despois do seu ingreso. Como cada 16 de xullo, Día do Carme, esta mañá celebrouse o acto de xura de bandeira e entrega de despachos no centro castrense, unha cita que asistiu a familia real ao completo, o rei Felipe VI, a raíña Leticia e a infanta Sofía. No marco deste evento, o monarca foi o encargado de condecorar a súa filla, a princesa de Asturias, coa Gran Cruz ao Mérito Naval con distintivo branco. Fixo despois de pasar revista aos alumnos en formación. Despois de recibir este distintivo, a princesa de Asturias abandonou o seu posto xunto aos seus compañeiros e ocupou o seu lugar na mesa presidencial. Ademais, Leonor de Borbón ascendeu ao emprego de gardamarina de segundo. Agora continuará a súa formación na Academia Xeral do Aire en Murcia, onde ingresará nos vindeiros meses. Despois deste momento foi a quenda da xura de bandeira dos 86 novos alumnos da escola. Deles 7 foron mulleres. Pola súa banda, 130, entre eles 20 mulleres, recibiron os reais despachos, cos que dan por rematado o seu paso pola Escola Naval. A homenaxe aos caídos ou a interpretación do himno da Armada foron outros dos momentos destacables deste acto. Un evento que acudiron, ademais da familia real e a ministra de Defensa, Margarita Robles, numerosas autoridades civís, como o presidente da Xunta, Alfonso Rueda, o delegado do Goberno en Galicia, Pedro Blanco, o presidente do Parlamento galego, Miguel Santalices, ou a alcaldesa de Marín, María Ramallo.